Medalla de ouro que está aquí, Portelo 2009, foi o primeiro que se fixo. Onte dábamos a nova de que 4 adegas de Chantada foran premiadas no 20º Certame Internacional de Viños de Montaña celebrado na localidade italiana de Aosta. Despois de falar con 2 dos adegueiros premiados, hoxe completamos a información cos outros 2 restantes. Comezamos pola adega Terras de Líncora, co seu viño Portelo. Desta vez levou prata, pero non é a primeira vez que participa. Foi a primeira vez que o mandei, porque foi cando fixen esta marca nova, e sacar a medalla de ouro. Este ano foi a segunda vez, sacou medalla de plata. É un viño de aquí de Chantada, mancía 100%, é de, a maioría da uva de Porto Tide, vendimada moi madura, ten 13,3 grados. É un viño que eu creo que é bom, nada máis. Camilo tamén está á espera do resultado dos premios distinguidos Gallaecia, da man da Asociación de Sumilleres de Galicia. Polo de agora, sabe que está na final para levar o galardón de Excelencia 2012. O ano pasado, 2010, sí que sacou a Excelencia de Galicia. É un viño de pouca producción? Ou... Sí, este viño teño só sobre 3.600 botellas ou así. E con que fai pouquiño que naceu, non? Con que idea? Ten 3 anos, pois cunha idea de facer unha botella un pouco bonita para o hotel así de 4 ou 5 estrellas un pouco de lujo. Cada vez valórase máis o tipo de viticultura dado na Ribeira Sacra, pero aínda así competir no mercado non é doado. Si, o paraxe é privilexiado e a zona é moi bonita, pero é moi costosa isto. Como está situada as bancales, isto, producir a uva aí hoxe é carísima. Si, contrata xente, sale xa uva carísima, se a compras, máis ou menos. E o viño, chegamos ao mercado moi, con uns precios moi superiores a outras zonas. E é complicado vender, é complicado competir. A pesar das dificultades, tanto en Terras de Líncora como en outras adegas da zona, seguen a traballar para distinguirse. Desto nos fala Primitivo Lareu, coa súa segunda medalla de prata no certame italiano. Está claro que encarece, pero tamén son zonas onde consigues cousas distintas, que é un pouco que, do que se trata, non? Moitas veces non miras tanto ese encarecemento se despois compensa o resultado, non? O produto final. Unha viticultura que se valora en certames como os de Aosta, onde todos os viños competidores son de montaña. Primitivo recibe con ledicia o galardón concedido polo seu Sabatelius 2011. Sempre é agradable recibir así un premio destas características, pois máis que nada porque anima a seguir traballando e é un pouco que reafirma que estamos nun bon camiño, non? É un pouco ese prestixio. Tamén é unha responsabilidade, pois porque hai que estar aí e seguir dando o nivel, non? Digamos. Manter a calidade e incluso mellorala. Porque cal é a característica deste viño? Bueno, estes viños son viños frescos, son viños afrutados, sería un pouco, estamos falando dun viño do ano, un viño sin madurar, o que destaca pois, é esa fruta, un pouco as características da variedade, a frutas vermellas, incluso son viños con notas minerales por o tipo de terreno onde está implantado, estamos falando de terrenos pizarrosos, pouca profundidade de terreno, claro, marcan, fan, digamos, un viño moi particular do terreo, non? É un pouquinho o que destacaría, eu. Estamos a falar dunha producción pequena, non? Si, estamos falando de produccións moi limitadas, o sea, hai que as bodegas en general pois non son de grande producción, pero no meu caso pois unha producción de 25.000 botellas, o sea, unha producción pequena. Pequenas producións de viños que se miman e hoxe desvelamos algúns dos seus segredos. Cambiamos un pouco a línea de traballo, estamos indo hacia cada vez máis a agricultura biodinámica, que é un pouco un equilibrio ca natureza, o sea, que a propia cepa conviva con outras plantas do entorno, flores do entorno, que eu creo que sí marcan a característica dese produto ao final, non? Estamos vendo o resultado no viño, o sea, estamos vendo que conseguimos pois, viños con características máis específicas do terreno, desas peculiaridades que ao final o que nos interesa diferenciarnos cada vez máis no mercado, un viño cada vez máis diferenciado, sempre vai ter
un parecido con toda a zona, porque non deixa de ser o que falamos antes. O terreno, a zona, o clima, marcar ya a variedade, por suposto, se está feito con a mesma variedade, pues, sempre van ter certas semellanzas os viños.